lector, eso significa que menos argumentos ten. E dentro disto tamén cola algún desbarre importante. Cando acusou a oposición de poñer o acordo francés como exemplo, eu acabo de ler un teletipo donde a señora conselleira di sobre o acordo do Ministerio: constitúe un paso positivo e histórico e valorouno como similar ao acadado en Francia, ademais de suñar que por primeira vez recolle os deberes de industria e distribución. Desbarre absoluto. O sea, éramos nos que poníamos de exemplo a Francia. Hai dous meses e vostedes, despois de dous meses, ainda non o teñen asinado, teñen unha proposta de acordo e din que é similar ao de Francia e que por eso é histórico. E ainda encima din que por primeira vez se lle poñen deberes á industria e distribución. Ah, ahora descubrimos que ata agora non tiñan deberes á industria e distribución, señora consellera. Estaba permitido vender a perdas no noso país. Estaba permitido utilizar como produto reclamo. Estaba permitido que a industria extorsionase os gandeiros, dicindolle que firmasen eso e que renunciasen e que se non quedaban sin que se recollese o leite. Estaba permitido. Ah, no, non estaba permitido. Na lei da cadea alimentaria e no paquete lácteo, eso estaba escrito que era imposible. E como está escrito no DOGA, é imposible. Ainda que pase na realidade, está escrito no DOGA, é imposible. Non, señora conselleira. Mire, con vostedes, o sector gandeiro non pode contar. Non pode contar. Non. Non pode contar, porque aí están os datos. Falaba a señora García Pacín de outro modelo. Pois claro, claro que queremos outro modelo. Porque non se pode. Eu non sei se sabe vostede o que é un modelo intensivo ou extensivo. Non o sei, porque se vostede cree que en Galicia hoxendía teñamos un modelo máis dependente da compra de insumos cando hai hectáreas e miles de hectáreas abandonadas de superficie agraria útil que se abandonan todos os anos, que deberían de estar para producir forraxes, para que o custo de producción fose menos, etc., etc., se vostede non está de acordo con eso, entón terá yo que explicar vostede ao sector. Porque eu creo que neste país, coa superficie agraria útil cada vez máis reducida, ca terra máis abandonada, que teñamos os maiores custes de producción de Europa por culpa de que os gandeiros non poden producir as súas propias forraxes, eu creo que é un hándicap. E creo que ese hándicap non se debe aos gandeiros. Creo que ese hándicap é porque se promoveu un modelo intensivo baseado no consumo de piensos de xeito moito máis importante que, por exemplo, en Nova Zelanda, que ese sí que son competitivos. E non por comprar tractores máis grandes, sino porque teñen base territorial para producir. E vamos a competirnos con Nova Zelanda? Vamos a competirnos cos países que teñen moita máis base territorial nun modelo baseado no consumo intensivo de piensos e baseado na exportación de leite líquido, que era eso que decía a señora consellera que era unha oportunidade para o país. Claro, unha oportunidade para un país, Galicia, en Europa, era ter base territorial, era ter desenvolvido nestes últimos anos a transformación dos produtos lácteos e era ter controlada a oferta sobre a demanda. Eso era unha oportunidade para este país. Unhas explotacións competitivas, claro que sí, que fixen poboación no rural, claro que sí. Ou é que é o mismo ter un modelo que vayamos a granxas de 1000 e máis vacas que ter un modelo baseado en pequenas e medianas explotacións? É o mismo para este país. Que modelo queren vostedes? Un rural desertizado, plantacións de eucalipto e granxas de 1000 e máis vacas. Ese é o moderno, eso é o moderno, señora García Pacín. Eso que se fai en Francia, eso que se fai en Baviera, eso que se fai en Dinamarca, eso que se fai nestes países, eso é o moderno. No, eso que se fai en Sierra Leona. Eso que se fai en Sierra Leona. Entón, ainda encima, siguen repetindo que este é un acordo histórico, que tal. Claro que o leímos, claro que leímos o acordo. Pero eu lle digo, todo isto debía estar vixente e cumplíndose. Todo. E non se fixo. Se nos prometeu o mesmo no 2012, no 2013 e no 2014. E que se fixo? Nada de nada, señora conselleira. Por iso que o sector non pode contar con vostedes para nada. Non se pode fiar de vostedes para nada. E poderá vostede vir aquí e tratar de falar de falta de legitimidade de alguna diputada para falar deste problema. Mire, eu non me considero con máis nin menos legitimidade que vostede para vir a falar sobre este problema. Nin máis nin menos. Por tanto, non veña aquí a decir que o Partido Popular é o único que pode incidir na resolución deste problema, porque na resolución deste problema
o único que incidiu e o único que serviu para mover as súas posicións foron as movilizacións dos gandeiros, movilizacións que vostedes despreciaron e trataron de criminalizar con escaso éxito, porque afortunadamente tiveron e teñen moito apoio social. Nada máis e moitas gracias. Grupo Socialista, tenga palabra don Pablo García. Gracias, presidenta. Señora conselleira, vostede fai moito tempo que, baixo o noso punto de vista, tiña que haber dimitido. Vostede non minte. Bueno, se non minte, ignora, que é peor. Se non minte, ignora. Ignora. Señora conselleira, claro que este é un momento máis grave da historia do sector lácteo. Non só porque non podemos comparar os datos, sabe, non ven os gandeiros, temos que ter outra serie de valores, senón porque estamos nun escenario distinto. E porque antes existía un tema que era o sistema de cuotas, que, independentemente das coyunturas que houbera estacionalmente, os países competidores estaban limitados pola producción. E, polo tanto, sabíamos que ese problema tiña un punto final, porque, máis alá de que coyunturalmente estuveran por riba ou por baixo, estaban limitados na súa producción. Oxe, non temos ese límite, señora conselleira. Polo tanto, este problema, por iso eu lle decía que non ten atallo. Señora conselleira, non hai atallo. Señora, non vai a dar salido disto, señora conselleira. Por moito que o diga vostede, por moito que o diga o vicepresidente, por moito que o diga algún xornal, por moito que o diga algún opinador tertuliano destos estómagos agradecidos que, como digo, decía meu abuelo, o que cando un xa non é dono ni siquiera da súa fame, é que xa non é dono de nada. Por lo tanto, que lle aproveite. Por moito que incluso o diga a CVG, isto non sale, vostede non sale do problema, así. Vostede xa agotou todas esas prórrogas e agora o problema está. E isto non se vai solucionar. E claro, para alguén que non entenda nada disto, os franceses cobran de media 6-7 céntimos, non vou discutir con vostede, 5, 4, 6, 7, en todo caso, moitos máis que os galegos. Moitos máis que os galegos, eso sí. Nos basamos a... cobran eses céntimos e van a cobrar eses céntimos daqui a final de ano, sobre todo porque teñen un mercado como o español para poderlo mandar o leite máis barato e que é deficitario. E nos, a ministra, que é a que se supón que sabe desto, fiamos toda a nosa solución a que nos axuden os franceses, que son grandes beneficiados de que nos teñamos esa situación, a que nos axuden a solucionar o noso problema. Esa é a solución política. Señora conselleira, esa é a estrategia que temos? No, esa é a estrategia. Eu non concordo con esa estrategia. Pareceme moi ben que veñan aquí os ministros franceses que veñan... Por certo, o convenio da FAO firmouse xa no 2008, por certo, tiña 3 millóns de euros. No 2008 está asinado. É o mismo convenio, non sei, miraremos agora cando non lo den, que cantidade, porque, repito, estou convencido que os gandeiros estarán encantados de que o presidente este firmando un convenio tan importante e con unha entidade como a FAO. Señora conselleira, transpoñer, dixo antes, transpoñer a lei de cadea alimentaria na Consello Europeo o resto de ministros quedaran de transpoñer a lei de cadea alimentaria ao resto de países. Non será polos resultados que tivo aquí. O sea, nos fomos a Europa, que temos o leite máis barato de Europa, e Galicia ten o leite máis barato de España, a decirlle como había que facer as cousas con respecto ao sector lácteo. E vostede non minte. Sei que agora non fuma. Sei que agora non fuma. Entón, señora conselleira, en definitiva, o que vostede tiña que decir aos gandeiros hoxe era cantos, según as súas medidas, cantos, según as súas medidas, gandeiros galegos hoxe, cantas gandeiros, si eso todo foi así, a cantos lle chamou a súa industria e lle dixo que lle iba a subir o leite, a cantos dos que cobraban 0,22 lle decía que efectivamente que no mes de octubre lle iba a subir o leite, a cantos daqueles que teñen firmado hasta decembro a 0,20 ou a 0,21 ou a 0,22 lle dixeron que efectivamente que se iba a romper o contrato e que se iba a firmar un novo, a cantos, señora conselleira. Cal vai ser a media galega?